Boas tardes, noites a todos. Para nós é un placer presentar hoxe aquí o disco porque levamos moito tempo querendo presentalo en Lugo, sacámoslo en setembro e ata o momento non podemos na nosa cidade presentar este traballo, non? E ademais que non nos gusta presentarlo falando, senón tocando. Este primeiro tema que tocamos son dous tangos de Astor Piazzolla, compositor argentino, pero que tivo dúas cidades na súa vida que tiveron moita influencia, como foi Nova York, que foi o segundo tango, calle 92, onde ele viviu, que era unha calle onde había un montón de drogadicción, peleas, atracos, e outro tango, que é así máis melancólico, dunha das cidades onde ele estudiou, que é París, non? O primeiro chamase Chao París, e o segundo que tocamos é calle 92. Agora vamos a tocar un tema que fala dunha, por desgracia, un tema moi antigo, pero fala dunha cousa que ainda non conseguimos erradicar na nosa sociedade, que é a trata de personas para diferentes cousas, non? E esta precisamente da muller, porque nos podemos facer unha idea de que vai. Digo vos isto porque a letra é en macedonio e por aquí creo que solamente un 50% fala macedonio, entonces por ir explicando de que vai. O tema chamase Macedonia. Moitas gracias por vir e esperemos que disfrutedes.
Bueno, este último tema era un tema de composición propia de Badín. Agora vamos a tocar un dos temas co que empezamos neste proxecto ao principio, non? Un tema tamén de Piazzolla, cun instrumento como que tedes aquí, que era un instrumento que a moitos de vos, pois, o mellor non vos sona, o mellor aquí, pois é como Macedonio, non? Que o 50% sabe o que é este instrumento. Este é un instrumento que fai 4 séculos na cidade de Lugo era pois, unha cousa habitual. De feito, eran os músicos que máis cobraban os que tocaban este instrumento. Chámase corneto, e Mersenne, no seu tratado de música, fala de que a voz do corneto, o sonido do corneto é como un rayo de luz penetrando nas tinieblas dunha catedral. E a verdade é que ten un sonido pois, moi especial que se asemella máis á voz humana que a dun instrumento. Nos escollemos este instrumento para facer música de Piazzolla porque nos parece unha música moi orgánica, unha música moi intelectual tamén, pero moi orgánica, con moita víscera, non? E agora vamos a facer un tema que se chama o Biblión, que significa algo así como o olvido, non? Con corneto e acordeón. Espero que vos guste esta versión e tamén Piazzolla non salga da tumba e nos mata por tocar isto así, desta forma. Perdón, quería dicir algo ainda máis importante que a chorrada que acabo de dicir. Este corneto construíuse aquí no Centrat. O Centrat é todo este sitio que vedes aquí, esta capela, abaixo pois, hai un taller do moble, e hai un taller de instrumentos e un museo de instrumentos. Este corneto construíuse despois de 400 anos, que seguramente se construíron en Lugo, o primeiro corneto que se construiu da man de Antonio Franco, que é o maestro de lutería deste sitio. Entonces, ainda que Antonio se non está aquí, seguro que escoita este aplauso que sí que é merecido por estos.
Bueno, o seguinte tema que vamos a tocar é un tema que fixemos entre os dous. E a verdade é que é un dos temas que utilizamos ese instrumento que temos aí, que se chama Carnix, que nós cariñosamente lle chamamos el Carnix porque é unha chica. Entonces, ese que ten así cara de bon humor e tal. Entón, a verdade é que cando empezamos a tocar con este instrumento, a xente dicíamos, é que sona como a mar, sona así como, non sei, sona a mar. E eu dixo, é verdade, sona a mar, non? Entonces pensamos en, como somos tan atrevidos, facer unha película, non? Entonces, claro, empezamos a casa polo tellado, fixemos unha banda sonora antes da película. Ahora temos que facer a película. O que pasa é que Hollywood non nos contratou para... hai un problema aí de contrato, tal, bien. Fixemos unha banda sonora que quere reivindicar un pouco o tema da caza de baleas, como se explotou todo isto hasta que casi estes animais desapareceron do planeta Terra. Saber que a balea azul, por exemplo, é o animal máis grande que existiu na historia da humanidade, bueno, do planeta, nin na época dos dinosaurios había un animal tan grande como é. Cando unha balea afunde, cando morre e afunde ao fondo do océano, leva consigo toneladas de dióxido de carbono que se pode considerar tan nocivo como a tala de árboles que existe, por exemplo, no Amazonas. Aquí en Galicia foi o último sitio da península onde se cazaron baleas, ata 1981. É verdade que son uns animais que teñen algo igual que, por exemplo, os cás, os delfíns e as baleas teñen algo moi cercano ao ser humano. De feito, é moi fácil cazalas porque confían en nós. 1500 persoas máis ou menos ao ano sálvanse de morrer afogadas porque os delfíns as salvan. Venas e cos ecolocalizadores que teñen, parece ser que por dentro que somos moi parecidos e que intúen que teñen que axudar a ese ser vivo, non? E nós, pois, ao contrario, pois acabamos con estes animais. Ben, a banda sonora empeza así. Imaginadevos un porto ballenero nunha época de inverno, con frío, unha treboada, e sale ese baleiro a cazar as baleas e de repente se afunde. O capitán do barco afunde tamén co barco e as baleas entran en acción que van a ser representadas con este instrumento co Carnix. E ao final salvan a este señor dunha morte asegurada. Bueno, é un pouco por aí, imaginádevos, e nós ca nosa música vamos a intentar recrear este momento.
Sí, pero é que estamos no medio dun concierto. Espera un momento, perdona. De onde chama usted? Pois se oi, señor Moiroso. Non fai falta que ver, que teléfono. Pero como se chama usted? Johann Sebastian Bach, o compositor. Pero usted non morrera fai 200 anos. Que ten tarifa plana, entón se aproveita. Está chamando. Vale. Sí, tocamos outro día unha peza súa, sí. Que non a volvamos tocar así. Home, pero é que estamos no século XXI, facemos así a calladas. Non, sí. Veña, deixanos... Si, os dereitos de autor xa sei que non existían cando vostede compoñía. Que vamos a facer? É o que hai. Mire, vamos a facer unha cousa. Voulle pasar con un representante e xa se aclara vostede comigo. Vale, vale. Pero non berre, que é un teléfono, non? Слушай, что ты там? Ну, разрешай ты ему говорить. Да, понимаешь, что ты
A min é o instrumento que máis me gusta porque é de soplar, pero como tes a boca libre, podes beber ao mesmo tempo, entonces para a xente que utiliza para cantar esas cosas, pero bueno, estamos chegando á recta final do noso concerto. Agora que estades de compras navideñas, podedes aproveitar para comprar un CD do grupo. Nos iríamos para a nosa casa, podedes levar. O problema é que comemos demasiado, bebemos tamén bastante, O sea que o mellor é que vai vos salir máis barato coller un disco e, bueno, en fin. Vamos a tocar agora un tema que é música irlandesa, música árabe, música xudea, música afroamericana, e nós, claro, pensamos poñerlle título a esta canción, non? Entón, puxemos un título. Un irlandés, un afroamericano, un árabe e un xudeo buscan piso en Lavapiés, pero era demasiado longo. Entón, decidimos poñerlle a secas Lavapiés. Por que Lavapiés? Porque é un barrio que hai en Madrid, que, bueno, parece ser que sempre son as noticias, que hai delincuencia, que eu vivín ali 3 anos e nunca me pasou nada, vaya. Pero, bueno, tamén, ao mellor diríamos, non nos vamos a acercar a este personaje demasiado. Pero conflúe moita xente de diferentes países, non? Entonces, pois, como nadie dali, pois, hai un ambiente cojonudo, vaya. Entón, fixemos este tema que reúne un pouco eso. Empeza un irlandés, despois hai un afroamericano, despois un árabe que o persigue todo Dios, porque non sei que sin cosas hai con esta xente, e despois o xudeo acaba, non? Que o que ao final lles acaba vendendo o piso a todos.
Bueno, o penúltimo tema chámase Vadín, con el. Este é un tema que, a verdade é que decir que o compuxen é algo atrevido, porque a verdade é que estaba tocando un instrumento que non tiña ni idea de como se tocaba, e eran as únicas notas que podía tocar. Entonces ele chegou a miña casa que teníamos ensayo, teño un tema novo, e rapidamente empecé a tocar e dije, no, isto é como música de por donde son eu e tal, que aquí é do lado de Zaragoza, pegadiño a Zaragoza. E entonces dixemos, vamos a poñer Vadín a este tema. Dicirvos tamén que cos instrumentos que tocamos, a parte do carnis, a gaita, o corneto, cos outros instrumentos que tocamos, pois moitos deles son de principios do século XX, incluso algún do século XVIII, non? E a verdade é que son instrumentos que eu compro por aí bastante baratos, que a xente non quere, que se reparan e sonan de maravilla. E vades saber como sona este soprano de 1917, creo que é, e con este tema que eu lle digo ao meu amigo Vadín, porque é a mellor recompensa que teño, pois, aparte de que vos nos escoitedes, pois, compartir música con ele.
Creo que lle sobraba unha chave. Isto non estaba preparado, de verdade. Isto é o problema de tocar con instrumentos que están... Claro, por eso nos venden tan baratos. De verdade que non estaba preparado. O que pasa é que esa tecla non sei para que sirve, entonces, pues, tampouco me preocupei moito. Bueno, gracias por dedicarnos este tempo de escoitarnos, porque a verdade é que a nós o que nos gusta é tocar diante da xente, porque cada concerto é diferente. Se, por exemplo, mañá tiveramos outro concerto, estaríades aquí, vos daríades cuenta que é bastante diferente. Isto tamén a verdade é que causa bastante estrés, pero é moi divertido. As enerxías dos públicos son diferentes e así, pues, nos tocamos tamén diferente. Vamos a finalizar co himno internacional dos xitanos, que se chama Yelén, Yelén. É un himno, creo que se instaurou hacia 1960, pero é moito máis antergo. E a verdade é que fala dese pobo, non? A liberdade que ten. E unha das frases que hai nas estrofas explica como na Segunda Guerra Mundial os alemáns, os nazis, sabemos que mataron a moita xente, xudeus principalmente, pero tamén comunistas, homosexuais, e xitanos un montón. E a verdade é que non hai ninguna película que fale desto, a verdade é que non o entendo, debe ser que como non teñen cartos para pagalas. Pero había unha cousa moi curiosa que eles cantan na estrofa de que podedes nos meter en campos de concentración, podedes nos vir cas metralletas, pero nós seguiremos sempre sendo libres. Con este tema rematamos, agardo que vos gustase de verdade e moitas gracias por estar aquí. Vale, este de 1909, espero que non se caiga en unha tecla. A caña tamén é de 1909. Yelén, Yelén, lungo de Dromezzo, mamma Yelén, sciucca de Dromezzo. Yelén, Yelén, lungo de Dromezzo, mamma